O que se aprende e se coce na Casa da Música de Chantada non ten prezo. A escola ten aberto xa o prazo de matrícula para o vindeiro curso nas múltiples disciplinas instrumentais, vogais e de danza que conflúen neste espacio creativo e formativo. Remata o presente ano formativo, pero cómpre reservar praza se queremos continuar ou dar comezo nalgúnas actividades co reinicio o 1 de outubro. O prazo para inscribirse remata o 21 de xuño e as prazas son limitadas, por o que cómpre facelo canto antes. Os martes e os xoves de 5:30 a 8:30 é o horario correcto para acudir a inscribirse. Hai materias colectivas como son a música en movimento, a banda infantil, a batucada, a linguaxe musical, o ballet, os combos folk e instrumentais, a danza moderna ou tradicional ou a pandeireta. Tamén existen as sesións formativas de instrumentos concretos, por un lado os vencellados á música clásica e de banda, e tamén á música tradicional e actual. O deseño do novo curso é fundamental para os profesores da escola, polo que contar coa maior información posible neste primeiro plazo de matrícula é positivo para todos.